Moi boa noite, que tal? Un saúdo dende a Televisión Local das Pontes e dende os servizos informativos diarios. Hoxe, venres 6 de marzo, esta actualidade das Pontes é aquí onde imos contar xa, comezando por un balanzo do que deu de sí este ano 2025 a traverso dos datos que nos ofertan do Centro de Información a Muller, do CIN. Comezamos. O Centro de Información á Muller vén de presentar o balanzo de actuacións e actividades do exercicio de 2025 que nos deixa preto de 2.000 atencións durante os últimos 12 meses. As consultas psicolóxicas ofrecidas por este departamento foron as máis numerosas, con 1.337, seguidas das intervencións específicas con vítimas de violencia de xénero, sesións de información de recursos, actividades formativas ou orientación laboral, o que sumaron 471 intervencións. A semana rexistráronse 164 citas para asesoramento xurídico, datos que dan boa conta do esencial que é este servizo, ademais da confianza que deposita a cidadanía no mesmo. De feito, a concelleira Tania Pardo apuntaba que estas cifras dan conta da importancia de seguir reforzando as políticas públicas de igualdade dentro do ámbito local. Ademais das diferentes intervencións impulsadas dentro do CIM en materia de asesoramento xurídico ou respaldo psicolóxico, a súa actividade tamén inclúe outro tipo de intervencións, como cursos, obradoiros e charlas para colectivos e público en xeral, e que no 2025 ascenderon a un total de 22 propostas. A isto hai que sumar distintas iniciativas e campañas dirixidas á sensibilización social, como é o caso dos ciclos de actividades sobre o Día Internacional da Muller, o Día da Loita contra a Violencia contra as Mulleres ou as distintas propostas que ao longo de todo o ano se desenvolven cos centros educativos e cos escolares. Por outra banda, actividades como os campamentos de conciliación da vida laboral e familiar no Nadal, Semana Santa ou no verán son do máis populares e necesarias para a veciñanza, ou igual que ferramentas como a Mesa Local de Coordinación Interinstitucional, que é un espazo de traballo no que participan forzas e corpos de seguridade, servizos sociais, ámbito sanitario, sistema educativo e persoal técnico municipal. É que o CIM é, tal como subliñou a Concelleira de Benestar Social, unha ferramenta imprescindible para lograr a igualdade real e efectiva e que precisa dun traballo constante das administracións e do seu compromiso, coa fin de alcanzar unha sociedade máis xusta, máis democrática e verdadeiramente igualitaria. 6 de marzo, a 2 días dese 8M, dese Día Internacional da Muller, pero as actividades comezaron xa, de feito, principiaron onte, terémolas todo o mes, repasamos o que nos agarda nesta fin de semana. O Concello das Pontes está inmerso na celebración do Día Internacional da Muller que se conmemora este domingo. Unha data a que a Concellería de Benestar Social quere dar a maior visibilidade posible mediante unha serie de actividades e iniciativas que chegan a públicos de todas as idades, coa fin de fomentar a reflexión crítica, visibilizar referentes femininos e promover valores de igualdade, respeto e liberdade dende a infancia ata a idade adulta. De feito, os nenos e nenas foron os primeiros protagonistas deste programa de actividades o abeiro da sesión de onte dos xoves na Biblio. Foi da man da montaxe Rosa e Azul, un espectáculo familiar ideado pola compañía Pérez y Fernández e onde con Moni Creques e diferentes contos e cancións se abordaron os estereotipos de xénero e os roles asentados na sociedade que hai que desartellar. Sí, veña. Dime con las fotos, sabes que te... En Martiño, Luisa e Ada estiveron xogando toda a mañá, sacando fotos, ata que chegou a hora de marchar. Teño que marchar. Veña, ata mañá. Vémonos outro día, e Ada saiu voando no seu patinete co pelo vento. En Martiño e Luisa seguiron xogando xuntos todos os días, xuntos montan en bicicleta por par. Sementan verduras no xardín, comen sándwiches na casa da árbore e merendan dentro da casa cando chove. Que chute? Sí que ben vai ir agora con este día que fai hoxe para ver que caixas. A ver. Este é de tus vos. Que riquiña. Que riquiña. Que riquiña. A ver que máis xoguetes ten por aquí, Martiño. A ver. Anda, unha carapuchiña. Hola, como mola. Hola. Un lobo feroz. Hola, carapuchiña. Sabes, eu sei un camiño máis curto para chegar a onde vas ti. Pero que vas a ver ti? Se é a casa da miña boa, será saberelle onde é a casa da miña boa, non é a túa. Ademais, o Google Maps di que por aquí. O Google Maps, iso que é.
Xa este mediodía na Casa do Peso tiñamos unha segunda proposta teatral para os estudantes do primeiro ciclo de primaria dos distintos colexios das Pontes. Así, grazas á xanela do Maxín, nenos e nenas de primeiro e segundo de primaria puideron desfrutar da montaxe Inventoras con mentes curiosas, unha proposta escénica que chega a figura de mulleres inventoras e científicas que contribuíron ao progreso da sociedade. Esta non apareceu antes. Chamábase Ángela, era profesora Ángela Ruiz Robles e inventou este libro de aquí. Que foi, non foi a neveira, foi o precursor do libro electrónico. Moito antes de que houbera libros electrónicos, Ángela foi unha gran inventora sendo profesora. E este libro axudoulle moito as súas alumnas e alumnos. Ui, ela ten máis un libro, Sabedes quen é esta muller? Chamábase Margaret. E todos estes libros son un único código de programación. Ela comezou escribindo no primeiro e acabou escribindo no último. A programación da primeira nave espacial que viaxou á Lúa. A primeira nave tripulada programou na ela, Margaret, que chea de inventoras. Tamén esta mañá arrincaban os obradoiros para quinto e sexto de primaria Medrar sendo ti, das educadoras Abela Maceira e Lucía Álvarez, e que se centran na educación afectivo-sexual dende o respeto, a diversidade e a autoestima, proporcionando ferramentas para construir relacións saudables e igualitarias. A isto temos que sumar a obra As alumnas, que nestes momentos está a representar sobre o escenario do Auditorio Municipal Alobi e da que falaremos en vindiros espazos informativos, e dúas interesantes actividades para mañá sábado. A primeira, un obradoiro de solo pelviano, que se vai desenvolver na Casa do Peso dende as 10, e un segundo taller dirixido á xestión do estrés en situacións complicadas que contará co respaldo do clube local Kickboxing Frank. Neste segundo caso serán 4 sábados seguidos no xinasio da piscina municipal, que se impartirán neste caso as clases entre as 11:30 e a 1:45. As sesións consistirán en distintos exercizos para traballar o autocontrol, a confianza e a preparación mental, ademais de técnicas de xestión emocional e ferramentas que lles axuden ás participantes a manter a calma nunha situación complexa. E tamén conmemora, evidentemente, sempre o 8M, 8 de marzo, o colectivo feminista de As Pontes. Este ano fano o propio 8M ao mediodía, diante do Concello, a partir das 12 o domingo, cunha concentración. O colectivo feminista das Pontes vaise sumar esta fin de semana á conmemoración do Día Internacional da Muller Traballadora. De feito, a entidade pontesa organizará este domingo unha concentración dende a Casa do Concello co respaldo da Marcha Mundial das Mulleres. Unha cita aberta á participación de toda a veciñanza e onde unha vez máis se van reclamar políticas que axuden a fomentar a igualdade, a rematar coa violencia machista e a dar lugar a unha sociedade máis xusta, onde se recoñeza o valor dos cuidados e o papel da muller como piar fundamental dos fogares e das redes comunitarias. Unha sociedade que garanta os dereitos para as mulleres, que aposte por un novo modelo social que poña a vida no centro e permita atallar esa cultura da sobrecarga que cae na muller que debe asumir os cuidados, a falla de servizos públicos e, por riba, a súa elevada presenza en sectores produtivos precarizados. A concentración está aberta a veciños e veciñas de todas as idades e está programada para as 12 do mediodía. Segue recuperando a obra pública a pouco que o tempo permitiu e desta vez tocan unhas obras inminentes na Casilla. Xa están adxudicadas. Cholo SL vende lograr o contrato de mellora da pavimentación e servizos na Rúa da Casilla. A Xunta de Goberno Local adxudicou estes traballos á empresa Vila Albesa por un total de 196.062 euros, que se van sufragar con fondos procedentes da Deputación da Coruña e o seu plan de obras e servizos. O proxecto permitirá dotar o vial con nova pavimentación e redes de sumidoiros, ademais de cun sistema de iluminación máis eficiente e moderno. Serán 4 meses de traballos que afectarán a 220 metros entre as rúas de Eduardo Pondal e a Avenida das Veigas e que incluirán a renovación do pavimento da estrada, que pasará a ser de formigón bituminoso, ademais de actuar nas beirarrúas, que se van a ampliar ata un mínimo de 1,80 metros de ancho. Asemade, eliminaránse as barreiras arquitectónicas existentes e se instalará un novo sistema de recollido, saneamento e evacuación de augas pluviais e unha rede de alumeado con novos farois de columna. O proxecto tamén vai incluir a sustitución da actual marquesiña, próxima estación de servizo, por outra máis moderna e no mobiliario urbano, completando os traballos coa señalización vertical e horizontal necesarias. Presenza pontesa nas artes, protagonismo pontés no teatro, desta vez
a traverso do que vemos no escenario non tan directamente, porque o traballo previo falamos de Carolina Díguele como candidata nos María Casares. Carolina Díguele vén de sumar un novo recoñecemento ao seu traballo, neste caso, tras lograr ser finalista na edición número 30 dos Premios María Casares das Artes Escénicas. Díguele foi nominada pola súa proposta de vestiario para Alta Costura, a última produción da compañía Elefante Elegante. Un recoñecemento que non é novo para a creadora pontesa, que no 2024 foi finalista destes mesmos galardóns, damando o seu traballo na produción Un hotel de primeira sobre o río, tamén da mesma compañía. Carolina Díguele tratará de traer un recoñecemento que non vai ser doado porque lle toca competir coas propostas de Carlos Alonso para a serie Coplen do Centro Dramático Galego e de Rafa Martínez e Ana Gesto en Tromso, da compañía Morra o Conto. Un total de 17 espectáculos se van xogar estes 16 galardóns que concede a Asociación de Actores e Actrices de Galicia, e onde Elefante Elegante tamén suma unha segunda nominación, neste caso para Raquel Crespo como mellor actriz secundaria polo seu traballo en Alta Costura. Teremos que agardar aínda uns días para coñecer se o María Casares se virá para as Pontes. Será ata 8 de abril, xornada na que no Teatro Rosalía de Castro da Coruña se vai realizar neste caso a Gala das Artes Escénicas máis importante de Galicia. Esta fin de semana cita coa música e cita coa formación para aqueles e aquelas que queran mellorar a súa prestancia no saxofón. Os estudantes de saxo da Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa das Pontes teñen cita esta fin de semana. E que mañá visita o centro o músico Marcos Mariño, que vai ofrecer unha masterclass de saxo. O mestre de saxofón do Conservatorio Xoán Montes de Lugo vai impartir tanto sesións individuais como en grupo durante toda a xornada, tanto pola mañá como pola tarde, para rematar o día cunha entrega de diplomas aos inscritos e inscritas nesta formación. A clausura do obradoiro está programada para as 7:30 da tarde nas propias instalacións da Escola de Música e completarase cunha interpretación musical por parte dos inscritos. Seguimos con formación, a específica que se dá dende Aula CEMIT. Agora, o luns, empeza cun novo curso de podcast. A Aula CEMIT de Introducción ás Novas Tecnoloxías vai desenvolver a vindeira semana un novidoso e interesante obradoiro gratuito para que as persoas participantes conten con ferramentas e coñecementos básicos cos que crear o seu propio podcast. A actividade vai se desenvolver toda a semana que ven, de luns a venres de 4 a 9 da noite, na Aula CEMIT do Soto da Casa do Peso, e permitirá ás persoas asistentes aprender a crear o seu propio podcast dende o deseño da idea principal, a grabación, edición, publicación e difusión do produto final. Trátase dun obradoiro moi práctico, gratuito e pensado para que unha vez rematado o participante poida sair xa co seu proxecto en marcha. Aínda hai tempo de anotarse, pero as prazas son limitadas, polo que é necesario inscribirse no 640 813 790 ou ben enviando un correo electrónico ao enderezo cemit.aspontes@xunta.gal. A Escola Oficial de Idiomas tenta chegar ao maior público posible, sobre todo nas mellores condicións posible. Pensando no alumnado que xa te agora e no próximo, lanza unha enquisa para coñecer como chegar mellor a xente, como nos interesa. A Escola Oficial de Idiomas das Pontes quere dar un paso máis e adaptar a súa oferta educativa á demanda real da cidadanía para captar non só novos alumnos e alumnas, senón tamén para dar resposta ás necesidades e inquedanzas dos veciños e veciñas. Por este motivo, en da dirección do Centro Pontés habilitouse estes días unha enquisa electrónica que se poderá cubrir ata o vindeiro luns, en a que todo aquel veciño ou veciña que así o desexe, estude ou non no centro, poderá plasmar as súas necesidades e preferenzas de cara ao curso 2026-2027. De feito, entre as cuestións a responder están horario e días de preferenza para cada nivel educativo, ademais da organización das sesións ou a opción de poder contar con clases de reforzo de conversa. A enquisa estará activa ata a noite do vindeiro luns e podes acceder á mesma a través da propia web da sección de As Pontes da Escola Oficial de Idiomas de Ferrol. O San Xosé, a noite dos Pepes e Pepitas, é unha celebración habitual vencellada ao Liceo aquí en As Pontes. Este ano tamén a celebran, aunque adiantan xa o vindeiro sábado, día 14. O Liceo Recreativo e Artístico vai celebrar nuns días unha nova edición da súa tradicional Cea de San Xosé. Será o sábado día 14, aínda que ata o martes da vindeira semana é posible inscribirse nesta convocatoria. Os tickets poden recollerse na cafetería do Liceo e en canto a celebración, esta arrincará ás 9 da noite, cun menú no que teremos entrantes, croquetas de lagostinos, táboa de ibéricos e queixos, empanada caseira de liscos, polvo a feira e peixe sapo en preve de aboa. Ademais, haberá sobremesa caseira con brazo de xitano, torta xeada, café e bebidas. O prezo de
40 euros para socios e socias do Liceo e 50 para que non o sexa. E o remate desta saborosa cea arrincará un baile que vai estar amenizado pola Orquestra Trébol e que arrincará neste caso ás 11:30 da noite. De feito, esta segunda parte da celebración está aberta tanto aos comensais como aos socios do Liceo que non participasen na cea previa. Xa que as persoas que non sexan socias e desexen desfrutar desta verbena poderán acceder pagando unha entrada de 15 euros. Tócanos agora repasar o que nos oferta o cine desta fin de semana. A máis das citas teatrais ou musicais que temos para esta fin de semana, o cine tamén é unha moi boa proposta para desfrutar do noso tempo de descanso. E abonda con achegarnos a Casa do Peso mañá ou domingo para poder gozar dunha boa produción cinematográfica. De feito, para estes días, o Departamento Municipal de Cultura volverá a ofrecer 5 sesións para público de todas as idades e con 2 títulos que veñen de chegar ás grandes salas comerciais do país. Así, para o público adulto, teremos 3 adioses, a última proposta de Isabel Coixet. Trátase de unha adaptación da novela da activista e escritora italiana Michela Murguía, na que Marta, a protagonista, afronta un importante cambio de vida tras coñecer que está terriblemente enferma. Antonio. ¡Oh! ¿Cómo está? Pienso que la vida vale la pena vivirla de verdad. Pese a lo que pese. Por todo. Creía que mi vida no sería apenas nada más que nosotros. Pero no era así. Había algo más. Me gustas. ¿Perdona? Que me pareces estupendo. ¿Qué estás haciendo últimamente? He empezado a estudiar coreano. Eva. Álvaro Watcher e Emilio Germano protagonizan este filme que poderemos desfrutar mañá ás 7:30 ás 10 da noite, tamén o domingo dende as 7:30 da tarde. E xa para os máis pequenos, temos nova película de animación da man do director Hugo Bienvenú. Trátase de Evolución, unha historia que ten como punto de partida un experimento científico no que se mestura ADN animal e de humanos nunha divertidísima comedia onde precisamente os humanos se animalizan, os animais humanízanse e todos teñen que poñerse de acordo para salvar o mundo. ¡Peligro! ¡Un mes inmóvil! ¡No entres al laboratorio! Si crees que voy a ir por la vida sin móvil, estás lista. ¿Blinky? ¿Rufus? ¡Wombi! ¡Oh! ¿Qué ha sido eso? ¡Rufus! ¡Blinky! ¡Wombi! ¡Rufus! ¡Wombi! Evolución presentarase mañá e o domingo dende as 5 da tarde e, como habitual, as localidades xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es, ademais do sábado e o domingo 30 minutos de Nantes de cada pase na billeteira da Casa do Peso. E xa a última referencia informativa pasa polo deporte. Imos coa axenda deportiva tamén ampla e variada para esta fin de semana. A axenda deportiva da fin de semana arrinca da man do CD Aspontes, que vai pelexar este domingo ás 12:30 ante o Cedeira por sumar 3 novos puntos. Tamén xoga o conxunto feminino senior pasado mañá ás 4:30 ante o Culleredo. E os veteráns mañá visitan o Teque-Teque de Ordes ás 11:30. Pola súa parte, o xuvenil xa adiantaban esta tarde o seu encontro ao Perlío. E para mañá queda o xuvenil B Ortigueira ás 12. Xa ás 4:30 teremos o choque entre os cadetes B e o Numancia de Ares, na mentres que o equipo A medirás o domingo ás 10 o Racing de Ferrol B na cidade departamental. En infantil, o conxunto masculino xogaba esta tarde e rapazas mañá ás 4 na casa do Oza. En categoría Levín, os A visitaban esta tarde o Galicia de Caranza e os B xogan mañá ás 10 no Poboado ante o Narón B. En Benxamíns tamén tiñamos esta tarde encontro dos A ante o Meirás e mañá temos neste caso o enfrontamento ás 11:30 dos B co Clube de Campo D. Sempre Benxamíns, os A xogan como locais, mañá 1:20 ante o Cedeira e os B xogaban esta tarde na casa do Meirás. En fútbol sala, o Esteo está obrigado a gañar mañá no pabillón municipal do 5 Coruña para sumar 3 novos puntos logo de dilapidar a vantaxe que tiñan dende o viceliderado recentemente perdido. Reciben o equipo herculino ás 6:15 da tarde, como dicíamos na Fraga. Xa os B xogan o domingo nas Pontes ás 12:30 ante o Pino e os cadetes tamén teñen encontro domingo, pero ás 8 contra a Unidade de Fene. En Alevíns, os A van a Betanzos, xogar contra Oula mañá ás 6:15 e os B xogan na Fraga o domingo ás 5:15 co Parrulo B. Os benxamíns tamén teñen encontro domingo na casa, pero pola mañá ás 11 con Arón Freixo. E do Esteo, o Lago, con encontro domingo dos Alevíns ás 4 ante o Fene na Fraga e xa ás 7:15 no mesmo escenario cos cadetes ante o Noia.
En Montecaxado, domingo ás 4, teremos o Alevín feminino Fisiober e lonxe das Pontes xogan os dous equipos sénior. Os rapaces mañana a Coruña ás 5, ante o Victoria e rapazas tamén ás 5, pero ante o Amarelle. Nas categorías de base, mañá ás 6 temos o Alevín B Fene e o Benxamín B Narón. E dende as 7 mediránse o Benxamín A con Narón Freixo e ás 8 o equipo B tamén ante o Narón Freixo, quedando para o domingo o enfrontamento do Benxamín A ás 6 na Casa do Narón. E de fútbol sala ao hóquei con dobre cita para os equipos do Hóquei Club As Pontes. Mañá na Madalena e a 1:30 xogan os alevíns contra o Riazor. E o domingo toca ya viaxar aos Benxamíns ás 12:15, que neste caso xogan na Casa do Santiago, co Raxoi. En baloncesto, o equipo infantil feminino do baloncesto As Pontes medirase mañá ás 10 o Baxi, aquí na nosa vila, e á mesma hora, pero en Cedeira, teremos o choque entre o conxunto de Premini Básquet mixto e o Cedeira. Xa para as 12 está previsto que se dispute o cadete mixto BBC en Ferrol e á mesma hora teremos o mini mixto Tirso de Molina aquí nas Pontes. Rematamos con rugby porque só xoga o equipo da M16 do Fendetestas que o fará mañá en Viveiro. Unha deferencia para co clube Asteris que aporta varios xogadores a este equipo conveniado. Será o domingo ás 12:30, neste caso xogarán contra o Mareantes de Pontevedra. Foi todo, ata aquí chegábamos por hoxe, tamén por esta semana, porque venres volvemos ao vindeiro luns. Disfruten da fin de semana e o luns quedamos aquí na información e na tele, en Radio Televisión EUME e nos nosos espazos informativos diarios de cada noite. Grazas, boa noite e bo descanso.